na man un cramoei, descalza por a praia. Ainda non sai o sol, levántase da cama. O mar trai arjazo e ela vai tras del. Ten un noivo nas augas, seu amigo fiel. Ai, Xuliva, vaite pra casa, deixa que durmo arjazo na praia. O monte que fixeches que vai a ser del, o mar ha de levarlo a lo de perder. Ai, Xuliva, vaite pra casa, deixa que durmo arjazo na praia. Recordo a muller no mar a traballar muchísimo. Ande ben descalza, rota. Sen nós os barcos non van ao mar, pero dices un redeira, Concho, e que é iso? Que é iso? Facer de nai, facer de pai. Así que dicen que hai crisis. A crisis pasámosla nos. De arrujas con beleza, que esbelta na mirada, co pano na cabeza. Ten a roupa mollada, co baile das mareas. Ai, Xuliva, vaite pra casa, deixa que durmo arjazo na praia. O monte que fixeches que vai a ser del, o mar ha de levarlo a lo de perder. Ai, Xuliva, vaite pra casa. Isto non me viera comentar aquí, pero comento para que se alguén me mira que o sepa. Foi patrón de pesca e no tempo da guerra sacaron o título de patrón. Empezou, o sea, meu padriño, pero o Roxo xa... E máis o San Amaro, os dous foron os que empezaron a repartir o racionamento. Era 1 litro de aceite por persona, medio kilo de azúcar, medio kilo de arroz, 4 pastillas de chocolate, non eran tabletas, 4 pastillas de chocolate, medio taco de xabón, uns tacos que había que partilos ao medio, por persona. E iso era para todo o mes. O que quería conseguir un pouquiño máis, tiña que compralo de extraperlo, do que viña de Portugal. De Portugal ibas ao pasaxe, viñan as portugueses a vender as cestas dos huevos, vendíanse, había moita xente que se dedicaba a iso, as jariñas traían de Portugal, a penicilina, que era cando se empezou a vir, truxolla de Portugal, que eu recordo no estanco, porque criei menel, unhas cartilliñas, e sacabanlle iso, e os homes, eu recordo moito tabaco de vender 2 fitillos, fumaban hasta o pelo das espijas, seco. Estábamos unha vez 4 personas traballando nun outeiro da playa e viñeron os guardias civiles darnos o alto. Dicen, que hacen ustedes aquí? E dije, pois estou traballando, porque eu teño que traballar, que teño 2 fillos, e fixéronnos que nos engañonaron por detrás para que marcháramos para casa, para pasar un contrabando que querían eles. Eu non sabía tanto, tuve que aprender, porque non sabía, pero que remedio me quedou. A miña nai xa é herdeira, incluso a miña nai era das que aprendía a traballar. Na nosa casa, miñas primas todas a aprender a traballar a casa de Tinita. E na casa de Tinita aprendías a traballar. Entón, claro, as redes do meu pai, logo, a parte das de redes do meu pai, traballábamos para outros barcos, facíamos outras redes, pero desde moi pequeniña. Eles iban para lá por todo o verán, logo viñan de inverno, e ataban as redes, iba cantidad de xentes. A miña tía, precisamente, era a encargada, a que buscaba as mulleres, e levábaas, e daballe moita vida. Portugal daballe moita vida as redeiras daqui da Guardia. Eu recordo acarrexadas na cabeza todas as redes de meu pai. A miña abuela esperaba na jamela para axudarme a subir ao cesto, a cabeza. Eu metía 5 tresmallos, era. 5 en 5, decía a abuela. Mete 4, das un viaxinho ou 2 máis.
Mas van andar casnear. Non queren traballar no noso traballo, non lles gusta, non les gusta a rutina, iso de estar horas e horas facendo o mismo. Isto é un futuro, eu personalmente miro yo como un futuro para este pueblo, para rapaces que non topan traballo, que dan voltas e non... rapaces e raparijas, porque aquí pode traballar quen queira. E nos pretendemos que veñan aquí, que aprendan o noso oficio, que é moi bonito, e que estuvo aí anos olvidado, apartado, e que agora nadie nos conoce. Traballei moitos anos nunha cetaria de langosta, que era de don Antolín Silva. Cando a transportábamos, pois empaquetábase en caixas de madeira, con unha camada de langosta, outra de feito, outra de langosta e outra de feito, o sea, levaba 3 ou 4 camadas que serían sobre uns 15 ou 16 kilos. A sardiña traían aos xeiteiros, as gamelas, iban ao xeito, pescaban, traían a parribeira, vendíase e compraba ya Manolo Jadellas, que lle chamaban así, pois era un comprador grandísimo de sardiña, e logo estaban os de salazóns. Transportala de noite a cabeza, e logo de día xalábase, botábase nos pilóns, había unha máquina de prensa, e cando estaba sazonada de 15 ou 20 días, pois metíase na máquina, exprimíase, ou sea, preparábase en tabades, chamábamos de nós tabades, os envases. Faíanos os montes, e logo acarrexábanos pro tendal, ou en cestos ou en sacos a cabeza. E logo extendíanolo así, e deixábanolo secar 2 días. Depende do tempo que fixera. Para que nos valera o tendal, tiñanos que marcarlo todas as marés, porque valían as tomaduras de maré a maré. Entón, como tal, aquí tiñas unha tomadura, entón, despois a outra que aquel, despois, cando ibas volver a renovar, o tías no medio para que quedara máis cheo, para que non o colleran, porque había xente moi lista. Despois de seco, enrolábanolo, faíanos así os rolos, e logo faíanos os feixes para traelos de baixo hasta a casa da cabeza. De unha jamela cargada de argazo, faíanse 2 ou 3 montes. E o mellor polo que se vendía, por 18, 19 pesetas, non había máis. Quedaba seco como este. Isto nos faíanos os rolos, logo iso partías a pedazos, botabas aquí unha manada e outros para estescar como faen agora, igual. A Valentina e máis a Blanca foran o carrapicho e anduveran a xunta. E logo, claro, ai carallo, Valentina, non lle vamos poder faer para as merendas dos rapaces, porque Blanca non pesa nada. Espera, carallo, espera. Por lo menos 5 kilos cada pedra. E logo libralos. Calla a Blanca nun pé, carallo, Valentina. A xente iba a buscar o percebe, non te foi a falta ninguna licencia, nin ninguna cousa. Agora sí, agora se non tes o carné xa non te deixan. Pero antigamente era un pouco libre, o mar era un pouco de todos e a xente iba e collía e xa non tiñan que estar pendientes de ir compralos para comelos. Bueno, ahora vas con traxe de neopreno, vas con chaleco, vas un pouco máis equipada, pero bueno, pagas o seguro, que antes non pagabas nada. Antes ibas un pouco esporádicamente, logo ibas aos bares vender e tampouco non sabías precios, bueno, un pouco libre iban. Agora, pois bueno, tes o teu seguro, que tes os teus dereitos, pagas a seguridade social, e bueno, estás de baixa tamén, bueno, é como se estuveras nunha empresa. Normalmente traballamos de 12 a 15 días no mes, de verán máis, de inverno o mar anda máis e xa non nos deixa traballar tanto. Pero, bueno, unha media do ano, unha media disto, sobre 12 e 15 días ao mes. La piedra de las Orlludas y Piedra de los Picos, que es na foz del río. Esta zona está dividida en 3, A, B y C. Cada semana vamos a una distinta, un poco para ayudar que el percebe crezca y para non acabar con el percebe nunha zona sola, claro. Hai xente incluso que ten que buscar outros traballos, outras alternativas para levar algo para casa, senón entre seguros, declarar o IVA,
baixete un pouco o sueldo. Non temos mercado, non sei qual é o problema, pero non temos precios. Quitaban a piel dos algeiros, non? E logo secaban e preparaban, e despois se quitaban a piel dos algeiros, viña a vender a marina, e a da marina compraban. Entonces non será que fallamos a casca. A casca eran uns potes de ferro que se enchían de agua e poñíanse 3 ou 4 kilos de casca a cocer. A casca patíamosla en pedazos, metíamosla nas pías de a pedra, e logo con un mazo gordo, un mallo de madeira e un rabo para petala, entonces petábamosla na casca, nas pías. Cando estaba petada, levámosla para casa no cesto e botámosla no pote que estaba xeo de agua. E logo o pote que poñías desde pola mañá cedo a cocer hasta tarde. Era unha locura, porque con menos tempo xa chegaba. Entonces, a tarde, a agua xa iba menos, non? Porque tanto cocer iba menos. Entonces, botábaselle a agua e decíamos, vamos a recebar o pote. Botábaselle a agua e volvías a ferver. Entonces, a noite, xa levábamos as redes sequiñas, non? Secas, estaban un montón ali, e levábamos ao lado dunha jamela de madeira grande. Entonces poñíamos ali ao lado e quitábamos en cubos a casca do pote para unhas jamelas grandes, que estaban así un pouco viradas. Entonces íbamos botando as redes, mollando naquela casca quente a ferver, íbamos las poñendo amontonadiñas. E deixar, cando estaba toda encascada, terminada, pois deixábamos. Outro día pola mañán, cedo, collíamos as redes, estendíamos, quitámonos da jamela, poñíamonos no chan todas estiradas a que enfriaran. E despois, con casca fría, a fría a casca de pola que había que dar noite quente, pero era fría. Poñábamosla naquela casca fría e poñíamola de correr. E corrían, e despois metíamolas en cestos. Entonces veña a andar polas pedras do mar a ver onde había un sitio para poderlas estender. E logo teníamos que estender 2 personas, unha pola parte de chumbero e outra pola parte da cotizada. Estendíamos as cestos, había que atendelas. Se chovía, había que andar de patas, claro. E se non chovíamos, pola mañán hasta a noite. Estar a mellor sentábamos a comer e dicía alguén, ben chuvia, levantarse todo o mundo ir coller as redes ao medio das pedras, porque se te escollía o chuvia, o algodón podría. E casi o que comías era do mar, collías mexillóns, collías percebe, collías, se pescabas uns barbos, era o que comías, porque tampouco non había demasiado para ir a comprar. Buscar un saco de sal, que eran 50 kilos, cargabas con na cabeza e levábalo para casa, porque como criábamos un porquiño, e tiñamos jaliñas, debaixo na casa abuela sempre hubo jaliña na bodega, un porco e jaliñas. Eu, o fillo máis vello, tivemos sola, non tiña nadie ao lado. Tive unha tía política, que ainda menos mal que veo ao meu lado, e me dixo a raparija, porque claro, estaba no suelo de rodillas, o médico de cabeceira non aparecía, que fora a pescar, a miña irmán foi-me buscar o médico de cabeceira, e esa tía dixome, a raparija, ponte enriba da cama porque se te cae o crío no chan, igual o matas. E puxome de rodillas enriba da cama, e reconozo que dei a luz soliña do primer crío. Temos os fillos o que nós non tuvemos, que foi o noso sacrificio maior, é do que estamos máis orgullosas. A muller na casa era que nos recaía todo, a educación dos fillos, de que falar cos profesores, que foran ben na escola. Eu acordome que foi unha vez a unha festa ao Rosal. Íbamos a festa do monte, chegábamos arriba ao monte cargadas como burras na cabeza con todo, xa, bueno, mellor non ir. Era pecado andar de noite, andar cun novio tamén, e ter un fillo antes de casar tamén era pecado, tamén era tabú, todo era pecado. Tomara de levarlo a lo de perder, deixou o que era moeiro, jatuña pola area, solteira de misterio, de arrujas con beleza, que esbelta na mirada, co pano na cabeza, ten a roupa mollada, co baile das mareas. Ai, xuliva, vaite pra casa,
deixa que durmo arjazo na praia, o monte que fixeches que vai a ser del, o mar a de levarlo a lo de perder. Ai, Xuliva, vaite pra casa, deixa que durma o arjazo na praia, o monte que fixeches que vai a ser del, o mar a de levar